dolorosa. Aquí no estés. No queríamos que estuvieras sola. Nai purísima, virxe dolorosa. Cada bagua dos teus ollos, unha verba de esperanza. Pero soa outra vez non, María. Outra vez non. Casi soa estiveche en Nazaret, cando sentiches descender a Xesús no teu seo. Casi soa estiveche en Belén, no medio da noite, para recibir a Deus feito neno. Casi soa estiveche no Calvario, co corpo morto do teu fillo nos brazos. Non queremos que estea soa, María. Queremos ser Gabriel na Anunciación, José na Natividade, Juan, Nicodemo, María Magdalena, as mulleres, o Pedagogo. Non queremos que estés soa, María. Neste Venres Santo queremos percorrer contigo a noite das túas congoxas. É difícil cravar os ollos nesta imaxe da dolorosa e non sentir calafríos e sentimentos que moven a fidelidade a Deus. Non deixarse levar pola rabia. É difícil non sentir a necesidade de berrar e chorar da amargura con ela. Pero non debemos chorar. Hai que descender a Xesús desa cruz. Hai que facer que o mundo enteiro entenda que Xesús é vida, que Xesús é amor, que Xesús é salvación. Como María, como cristianos, con dor, pero con amor. Con amor de nai, con amor a Deus e con amor a humanidade. Virxe dolorosa, esta vez non. Non queremos que esteas soa. Hai que descender a Xesús da cruz e levar a súa mensaxe ao mundo inteiro.